Que tal? Moi boas. Nun sintres comezamos unha nova edición de Orixe e Calidade, un programa no que hoxe nos faremos eco das demandas do sector dos augardentes con indicación xeográfica e tamén das medidas que vén de tomar a Xunta en relación á elaboración e distribución de bebidas sen etiquetaxe. Tamén faremos repaso dos actos que se celebraron con motivo do Día Europeo do Enoturismo. Todo isto e moito máis nun sintres. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, soluciónao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Hai unhas semanas saltaba á actualidade o desartellamento por parte da Policía Nacional dunha rede que elaboraba e distribuía augardentes producidos en Portugal e que comercializaban en Galicia. As bebidas non pasaban ningún tipo de control sanitario nin fiscal, cos consecuentes prexuizos para a saúde dos consumidores e as empresas de destilación e distribución galegas que si operan nas canles da lei. Si queremos tomar un aguardiente ou un licor gallego, esos aguardientes ou licores tienen que ser de la indicación geográfica aguardentes e licores tradicionais de Galicia. Fuera de nuestra indicación geográfica hai aguardientes e licores, incluso hai aguardientes e licores ilegales, como habéis podido ver estos días en la prensa, pero no hay aguardientes y licores gallegos. Nosotros somos los que garantizamos que la calidad, sobre todo garantizamos calidad y origen. Este tipo de fraudes son hoxe por hoxe o principal talón de Aquiles do sector aguardenteiro en Galicia. A piques de celebrar a segunda edición das xornadas de degustación e maridaxe das augardentes e licores tradicionais de Galicia, o Consello Regulador repite as denuncias que lanzaba xa hai un ano e que seguen a minar a súa labor. En el aguardiente hay un problema adicional que es el riesgo sanitario, así como el vino, el proceso de fermentación, si fermenta el mosto, es indicativo de que ahí no hay nada peligroso para la salud. Eso no pasa con los aguardientes. La destilación puede arrastrar un montón de metales y la destilación puede arrastrar un montón de productos que pueden ser Perjudiciales. O obxectivo fundamental non é outro que dar a coñecer a calidade dos nosos aguardentes, probablemente os mellores aguardentes de toda España, e que ademais en estes momentos están tendo unha competencia pois de outros licores que non están regulados de ningún xeito. Estamos a falar de licores ilegales, licores que están afectando económicamente ás empresas e ás adegas galegas e que ademais non están controladas a nivel sanitario e a nivel, bueno, pois das administracións que teñen competencias. A situación é tan grave que incluso dende o Consello Regulador apuntan a que se están dando casos de locais hostaleiros nos que se rechean botellas coa súa etiqueta. Nada que vayas a poner encima de la mesa se puede rellenar. Todo tiene que venir en el envase original, ¿no? Entonces yo espero que a raíz de esto, que bueno, es algo que veníamos avisando desde hace mucho tiempo, que se estaban comercializando aguardientes, por llamarlo de alguna manera, por debajo del precio de costo, se estaban vendiendo este tipo de productos por debajo del precio de costo, y yo creo que no hace falta tampoco que os explique mucho qué significa vender por debajo del precio de costo, ¿no? Por debajo del precio de costo, por debajo del precio de fabricación, el producto es potencialmente peligroso, potencialmente, y casi con toda seguridad peligroso, ¿no? Entonces, bueno, nos toca pelear también contra eso, pero no es la función del Consejo Regulador, ¿eh? Lo que pasa es que, bueno, colateralmente nos toca porque, bueno, esa práctica, ya te digo, empaña la imagen de Galicia, empaña el buen nombre de Galicia, y se están vendiendo como aguardientes y licores gallegos cosas que no lo son, y se están rellenando botellas que tienen la contraetiqueta del Consello Regulador, que es algo que nos parece horroroso, ¿no? Claman a responsabilidade dos consumidores como punto fundamental para axudarlles a erradicar este tipo de prácticas e aos gobernos pídenlles que rebaixen a presión impositiva que grava este tipo de bebidas alcohólicas, outro dos principais escollos cos que se atopa o sector. Hay empresas nuestras que ganan solamente céntimos comercializando una botella de aguardiente, céntimos, ¿eh? Cuando el importe del impuesto es del orden de 4 euros, ¿eh? No caso de Galicia, o da elaboración e distribución de augardentes é un sector en alza, concentrado na súa meirande parte na zona de Rías Baixas. Existen actualmente na comunidade máis de 40 empresas destiladoras e as firmas comercializadoras pasan de 70. Só nas proximidades de Cambados están 17 delas, as que participarán esta fin de semana nas xornadas de degustación e maridaxe. Lo que tratamos sobre todo es que asistan profesionales, profesionales de hostelería, gente de la comunicación, bueno, también particulares, pero sobre todo la orientación sería a prescriptores de los aguardientes y licores, que yo creo que son un producto muy, muy gallego, que arranca de las raíces más profundas de Galicia y, sin embargo, no le damos ningún valor y está suplantado pues una cosa que se llama casero, que, repito, como habéis podido ver por la prensa, es aguardientes o alcoholes de muy dudosa procedencia. O Consello Regulador contará este ano coa colaboración dos alumnos da Escola de Hostalería da Lanzada, que serán os encargados de elaborar os aperitivos que se degusten na xornada inaugural. Este venres ás 8:30 do serán no Salón José Peña. Media hora máis tarde impartirase un taller de cata a cargo de Sonia Otero. Para maridar con una cosa concreta nos viene mejor un tipo de licor u otro, dependiendo de los matices que haya en ese licor, ¿no? Pues, por ejemplo, si hay un predominio de menta o en otro hay un predominio de otra hierba, pues nos va a maridar mejor con una cosa u otra. Pero bueno, estas cosas son las que se van a contar, entonces no vamos a desvelar más, solo damos un pequeño aperitivo. O sábado pola tarde a partir das 5:30 e o domingo a partir das 10:30 da mañá abrirá o túnel das Augardentes, no que se exporán e poderán degustar destilados amparados polo Consello Regulador de xeito totalmente gratuito. Como novidade, este ano tamén se organizará unha destilación en vivo na adega do Pazo de Fefiñáns. No? Es una destilería moi pequeñita, ya os repito, ¿no? Con una destilación completamente tradicional. Se ha sustituido la fuente calorífica que antiguamente se hacía con leña, ahora se hace con gas, con butano, y poco más. Poco más. Una diferencia importante es que el aguardiente que sale de esa destilería se controla. O acceso tanto á destilación en vivo como ao túnel das augardentes será libre e gratuito, pero o único que será preciso inscribirse será para participar nas catas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. O pasado domingo celebrouse o Día Europeo do Enoturismo, unha data na que as adegas programaron actividades do máis variado á marxe das tradicionais xornadas de portas abertas. En Martín Códax, por exemplo, inauguraron o ciclo do Show Cookings de Códax e presentaron o seu novo viño Vindel. En Cambados, un día antes, celebrouse a cata concurso amateur. Martín Códax inaugurou por todo o alto o seu primeiro ciclo de show cookings de Códax, coas prazas cubertas ao completo días antes da cita e non só da primeira mostra que tivo lugar o domingo, senón tamén das dúas que quedan por vir esta fin de semana con Javier Olleros e o 30 de novembro con Yayo Daporta. Pepe Solla foi o chef responsable de romper o xeo coa presentación de cinco elaboracións exclusivas deseñadas para maridar cos cinco viños de elaboración especial da adega. Estamos moi contentos porque era un cupo limitado de prazas para poder facelo de forma máis interactiva, máis dinámica, que a xente pudiese interactuar cos chefs. En 3, 4 días agotáronse as plazas non deste que vai ter lugar hoxe, senón dos dous seguintes, que o último é a finais de novembro. Estamos moi contentos. A xornada comezou cunha visita dos 30 participantes á adega para coñecer as súas instalacións e o proceso de elaboración dos viños que ían catar. A continuación, entraron no salón de eventos da adega para disfrutar dunha exhibición enogastronómica que abriu coa degustación dun ceviche. Va a haber desde cosas a lo mejor que consideramos un poco más lujo, como a lo mejor va a haber un plato de pescado a base de mero, pero también va a haber un huevo, que es lo más sencillito, o una navaja, o un listado, que es un túnido. Teníamos previsto hacer un plato con bonito y finalmente lo hacemos con un, pues como no apareció, el mercado es así. Tenemos otro túnido que es el listado y que me parece que está muy bien también, sabe jugar con estas cosas. ¿Cuál es estrella? No creo que ninguno sea estrella. Yo creo que o sea, aquí lo que se trata es de no, o sea, no vengo ni como cocinero a decir lo bueno que soy como cocinero, o sea, ni como la bodega a decir qué buenos vinos hacemos. Lo que pretendemos es que demostremos cuál es la versatilidad de la cocina, de la gastronomía, de los vinos y que la gente lo pase bien, que la gente tenga hoy una jornada didáctica y lúdica, las dos cosas. A enóloga de Martín Códax, Katia Álvarez, foi a responsable de guiar a maridaxe dos viños cos pratos presentados por Pepe Solla, do máis variado e sorprendentes, como cabía agardar. En general soy persona más de blancos que de tintos, porque creo que el blanco es más gastronómico, porque tiene unas virtudes que para mí van mejor con la gastronomía en general, incluso con las carnes, que nadie se lleva a errores. Luego a partir de ahí, ¿cómo lo ves? Pues cómo lo percibes tú. A veces lo que quieres es un vino que te refresque, a veces lo que quieres es un vino que te dé más intensidad. No creo que haya una norma, una forma y una sola manera de hacer las cosas. No hay, bueno, creo que por eso estamos aquí también, para ver muchas maneras de hacer las cosas. Y Martín Códax pues me dirá, pues yo creo que estabas que sí, o yo creo que este vino, yo te lo hubiese puesto con este plato, perfecto también, claro, cómo no. Pratos á altura dunhas elaboracións que Pepe Solla coñece moi de preto e valora como excelentes, e que segundo o chef malia a xuventude da denominación de orixe en Rías Baixas e o seu longo porvir. O sector está a facer as cousas ben, o camiño a seguir, apostar polos viños de garda e as novas elaboracións. Es una denominación muy joven. Entonces, dentro de ello, lo que nos queda es mucho campo, mucho por donde andar, ¿no? Y realmente estamos desde hace poquito tiempo empezando a abrir muchos caminos distintos, ¿sabes? Hemos roto estos tabús de no puedes hacer esto, no puedes hacer esto, que era lo que había al principio. Parece que solo podíamos hacer blancos jóvenes no, todo lo contrario. Hay muchas formas de trabajar los vinos con sobremaduración, con lías, con barricas, fermentación dentro de barricas, crianzas oxidativas. Hay un montón de cosas, de caminos que estamos descubriendo ahora. Como tú decías, es muy joven esta denominación, pero hay gente buena, el potencial de uva es tremendo. La zona, o sea, climáticamente es maravillosa para hacer grandes vinos blancos y tintos, que es lo que se nos está pasando siempre un poco desapercibido, y yo creo que va a ser súper interesante. Yo estoy súper contento de estar justamente trabajando, o sea, que mi restaurante esté en una de las zonas, para mí, que serán las zonas vinícolas más importantes del mundo, seguro. Va, pero tiene que llegar a serlo, ¿eh? Estamos en camino. O perfil dos asistentes foi do máis variado, dende profesionais relacionados co mundo da viticultura e a gastronomía ata amantes do bo comer ou curiosos enoturistas. Esto es muy subjetivo, o sea, esto es lo que yo percibo, lo que yo siento, entonces no tiene por qué coincidir con lo que siente otro. También esto es lo bueno, que hoy estemos todos aquí, estará Katia, que es enóloga, está el cocinero, está un montón de público, público aficionado, público a lo mejor más profesionalizado pues por gente de prensa, o seguro que dentro de los que están sentados como invitados, como asistentes, seguro que hay alguien que ya sabe mucho y va, y también es lo bueno de esto es poder compartir, porque ya te digo, o sea, mi percepción no tiene por qué ser la misma que tiene otra persona, y esto es lo bueno que tiene el vino y el mundo de la gastronomía, ¿no? A inauguración deste primeiro show cooking de Codax coincidiu coa celebración do Día Europeo do Enoturismo, unha confluencia de datas que a adega aproveitou para presentar tamén a súa última elaboración, o Albariño Vindel. Chámase Vindel porque este é o centenario do descubrimento do pergamino. Creíamos que era importante, xa que Martín Códax é tan clave na nosa empresa, Vindel, que foi o descubridor do pergamino, tamén tiñamos que facerlle un guiño, non? E máis este ano que se cumple o centenario. É un viño moi especial dende a cor das uvas que aparecen de repente no viñedo 3 semanas despois, desde o mimo co que se fai a súa elaboración, que esa edición limitada, non?, que forma parte, pois, como Galaecia, esas 6.000 botellas que tamén facemos cando podemos, Vindel, pois non, evidentemente non é un viño que ten unha expectativa de venta moi grande, porque con 3.000 botellas moito non se pode facer, pero sí que xa estamos notando de quero coñecer o viño, quero que me mandes, quero... porque todas estas cousas así especiais sí que a xente gústalle saber e gústalle probar. Fue más bien encontrar un buen equilibrio, entender qué es lo que hacía la viña, por qué la viña llegaba a ese punto, por qué esas uvas alcanzaban un punto rosado y luego llegar a conseguir la mejor elaboración para extraer todo el potencial que teníamos en la uva. Empezamos a trabajar con cosas como congelando la uva antes de la fermentación para extraer todo el potencial. Y son 3 años porque yo creo que un vino, y para Martín Códax sacar un vino nuevo, queremos hacerlo muy seguro, salir con algo muy, muy potente. Entonces es un poco de precaución, si quieres, y luego estar muy seguros de lo que vamos a presentar. Como dicíamos, o evento coincidía coa celebración do Día do Enoturismo, co que á vez desta mostra enogastronómica. Realizáronse dúas visitas guiadas ás instalacións. Organizouse tamén unha maridaxe de queixos galegos con viños da adega e as portas estiveron abertas para todo aquel que se quixo achegar. Actividades variadas que se ampliarán en vindeiros meses coa fin de desestacionalizar o turismo enolóxico. Vemos un crecimiento moi positivo neste ano de visitantes, cada vez a xente gústalle máis e sobre todo o que a min máis me gusta é que cada vez máis son os galegos que veñen a visitar a adega, porque o que sucedía en anos anteriores, sobre todo que nos meses de maior turismo na zona, sí que tiñamos moitas visitas, pero que cada vez máis para nós non é a temporada de verán a temporada alta de visitas, senón cada vez máis a lo largo de todo o ano a xente vén a visitarnos e a xente, moitos deles son galegos, e para nós eso é moi importante porque que os propios galegos coñezan estas actividades que teñen lugar nas adegas galegas é algo moi moi positivo. Vai haber moitas sorpresas, pero non te podo dicir nada. Sí, prometemos sorpresas porque o que queremos desde o Departamento de Enoturismo é que cada vez máis a xente veña a disfrutar das actividades que teñen lugar nas adegas, que non só é unha visita guiada con unha cata de viños, que o mundo do enoturismo é moitísimo máis. Prometemos sorpresas, sí, é certo. Polo de agora, o máis próximo, o show cooking deste domingo con Javier Olleros, pro que xa colgaron o cartel de completo. É un producto a repetir na presentación dos show cookings de Codax deixamos a constancia do noso interés de que se conviertan, pois, como son os xoves de Codax, ciclos que repetiremos en diferentes anos, incluso ao mellor dous ciclos cada ano, non sabemos. Agora, vista a repercusión e a resposta por parte do consumidor e do público, pois faiche pensar que sí, que ao mellor cun ciclo anual non chega, porque son solo tres datas, pois hai que facer dous, non sabemos, non? Estamos todavía en pañales nese sentido, pero sí que estamos completamente convencidos de que é un ciclo a repetir e que formará parte da nosa oferta como forma parte dos xoves de Codax. Se o show cooking de Martín Códax colgou o cartel de completo días antes da súa inauguración, o mesmo aconteceu en Cambados coa convocatoria da terceira edición da cata concurso amateur. As 120 prazas dispoñibles voaron en tempo récord, incluso se acumulou lista de espera. Unha mostra do crecente interese que esperta o mundo do viño e que axuda ao potenciamento do sector en Rías Baixas. Esta aposta, a máis importante, fixeche dela. moitos dos adegueiros que estades aquí e outros que non puideron vir hoxe, porque xa é difícil encontrar unha adega que non teña unha sala de catas, que non teña unha pasarela para ter unha vista xeral en planta da adega, que non teña desenvolto xa uns paseos entre viñedos. Bueno, pois isto é precisamente o que buscan os nosos turistas. Cambados quere, desde logo, pois, ter un protagonismo especial no turismo e non vamos a, desde logo, a minimizar ni, desde logo, vamos a restar en esforzos económicos e en recursos humanos para levar a bo fin e chegar a ser, pois, todavía máis coñecidos do que somos. Este empuxe é o que queren aproveitar dende o Consello Regulador a través de actividades como esta para captar consumidores que se escapan en España malia coroarse no 2013 como o primeiro país do mundo produtor de viño. Siendo el primer país productor de vinos España, seguimos y cada vez más a la cola del consumo de vino en toda Europa. Hay muchos países que no producen vino y que consumen bastante más vino que nosotros, sin que ello vaya, en cambio, en beneficio de la salud de la población, sobre todo la población joven, porque los usos han cambiado y hay una forma de consumo de alcohol mucho más perniciosa. Entonces yo quiero hacer un llamamiento sobre todo a la juventud, que no den la espalda al vino, que es algo que es mucho mejor que otras formas de consumo, y que sigan consumiendo un producto que es tan nuestro y tan consustancial, como decía, con nuestra forma de vida. Como lembraba o presidente da Ruta do Viño, o Día Europeo do Enoturismo nace coa fin de defender a cultura do viño e promover o territorio e patrimonio que abrangue. Nesta liña se pronunciaba tamén a directora xeral de Promoción Agropecuaria, que asistiu á inauguración do evento xunto co alcalde de Cambados, Luis Aragunde. Esta denominación de orixen, a máis importante de Galicia en produción, con máis de 17 millóns de litros comercializados no ano 2013, en superficie con máis de 4.000 hectáreas e en número de adegas e viticultores, é unha das poucas denominacións de España no sector con tendencia ao alza en plena crise e a mellor valorada en España segundo os estudios realizados polo seu Consello Regulador. E todo grazas ao esforzo humano e económico das casi 180 adegas, 80 adegas que conforman a denominación de orixe en Rías Baixas e os máis de 6.000 viticultores que traballan baixo as súas normas para consolidarse tanto no mercado nacional como nos mercados internacionais. O sumiller Luis Paadín foi o encargado de guiar os participantes na cata de catro viños, un adestramento previo ao concurso no que os asistentes debían acertar o viño que lles servían en botella tapada. 23 adegas da DO colaboraron nesta cata concurso coa cesión das súas elaboracións, viños que estiveron tamén expostos no Salón José Peña coa ficha de cata correspondente a cada un. Pros gañadores do concurso reservouse a participación no sorteo dun pack enoturístico composto por unha visita a unha adega da ruta do viño Rías Baixas, cea con aloxamento en réxime de media pensión no Hotel Louxo e acceso ao spa do hotel, así como entrada ao casino da Toxa. Os demais acertantes levaron tamén un pequeno agasallo. Fíxate ben neste producto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Coñecemos agora outras novas do sector nas breves. A Estación Fitopatolóxica do Areiro recomenda esta semana aos viticultores atrasar os traballos de poda mentre a meteoroloxía se mantén inestable. Hai tempo bastante, din, para realizar estas labores, co que aconsellan agardar a que veña un clima soleado que axude a secar as vides. En calquera caso, advirten de que no momento no que se realicen estes traballos se deben desinfectar ben as ferramentas de poda entre planta e planta, e aquelas vides que padezan algunha enfermidade de madeira deberán deixarse pro final. Realizar os cortes o máis verticais posibles para evitar retencións de auga, cortes limpos que se deberán protexer con algún mástic cicatrizante con funxicida. As cepas mortas deberán ser arrancadas e destruídas e os restos de poda, sobre todo de madeira enferma, deberán retirarse da parcela e queimarse. As adegas españolas están moi preocupadas polo descenso do consumo de viño no país. Así se puxo de manifesto na recente asamblea da Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas. Os 54 integrantes amosáronse dispostos a participar en campañas conxuntas que incentiven a bebida moderada e responsable de viño, sobre todo entre a xente moza, xa que a media de inicio o consumo destas elaboracións en España está nos 30 anos. Entre as posibles causas que se apuntaron para explicar esta baixada do consumo, o presidente da conferencia, Amancio Moyano, citou os controis da alcoholemia e o elevado prezo do produto en bares e restaurantes, que nalgúns casos, dixo, multiplica por 3 ou 4 o de adega. O Ministerio de Agricultura e Alimentación aumentará a dotación prevista para a promoción do viño en terceiros países ata 50 millóns de euros anuais como parte do programa de apoio ao sector vitivinícola. Este incremento suporá investir un total de 250 millóns de euros no período 2014-2018, fronte aos 400.000 de anteriores convocatorias. Nestes intres, España ocupa o segundo lugar en exportación de viño a nivel mundial, cun valor de 2.880 millóns de euros. Segundo datos do Observatorio Español do Mercado do Viño, España está a perder cota de mercado nos países asiáticos. Asia, China, Xapón, Hong Kong e Corea do Sur importaron entre outubro do ano pasado e setembro deste ano 719 millóns de litros, un 1,9% menos respecto ao interanual a setembro de 2013. Dese total, 86 millóns de litros corresponden a viño español, un 8% menos que no exercicio anterior. Mais nada por hoxe. Agardámonos a próxima semana con moitas máis reportaxes e toda a actualidade do sector vinícola en Rías Baixas. Grazas un día máis por ternos acompañado. Deica o xoves. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo! A miña terra abónoa como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.